renovados. Na zona temos os parques de Monte Castelo, con 25 aeroxeradores, o de Fontesilva con 12, e en proxecto o do Cerqueiral con outros 6. Agora saíron a información pública o de Portochán, as Castiñeiras e o Monte Silvariño con 31. Están esperando os permisos para instalar 3 parques eólicos no entorno do espazo natural de Brañarrubia, Bustelo, Campelo e Monte Toural, nos concellos de Santa Comba, Coristanco e Carballo. Serán 27 novos aeroxeradores, a rede de viarios, o cableado, estacións colectoras e unha liña de alta tensión dende o Campelo ata Mesón do Vento. 40 kilómetros de tendido que atravesan Coristanco, Tordoia, Ordes. A produción de enerxías limpas e renovables é importante, pero non debería significar a destrucción do rural. Que pasa cos lugares que quedan dentro dos parques? Que somos zona de sacrificio. Están tamén as poligonais dos parques eólicos, que ocupan un territorio. Por o que fixeron no tribunal. Moi ben, ese é o camiño dos outros alcaldes. Os parques podense tumbar, é o camiño. Mirade ben para eles, porque nós somos veciños do corriente, pero podemos puñer e podemos sacar. O noso voto vale, e a xente non vai quedar quieta, porque neste momento o que estamos facendo é defender o noso patrimonio e a nosa dignidade. Somos xente do común. Gracias a todos os colectivos que están aquí e toda a xente que traballou arreo, como dixo antes a compañeira, nos períodos de alegación son períodos moi cortos. Un mes non dá tempo para nada, pero o que si dá tempo é para conocer a xente. Houve entidades que nos axudaron, moitísimas gracias. No caso de Portochán e de outras entidades. Houve concellos que tamén deron a cara. Moitas gracias, aos alcaldes tamén. Isto non fixo máis que empezar. Pódese dar o caso de que un parque botan abaixo a nivel estatal porque lle interesa políticamente, pero despois non lo intenten meter pola porta de atrás a Xunta. Sabemos como están. Temos que estar vigilantes. Temos que defender o noso patrimonio, aquilo desde que fai centos e centos de anos hai xeracións e xeracións tirando pola terra. A terra non se vende, a terra non se vende, e a terra hai que defendela, pero non só defender a terra, temos que defender o patrimonio, porque estes chegan aquí e queren arrasar con todo, e non o podemos consentir. Por lo menos na parroquia de Freixeiro, mentres que quede unha alma viva, e as que están no cementerio tamén han de axudar, pois habemos de pelear a top. Moitas gracias.